Ola, son Manuel Duro, son enxeñeiro informático e hoxe quero amosarvos unha ferramenta que fixen para facilitar o traballo de encher o concurso xeral de traslados. É unha vergonza que un cidadán da P tiña que buscar solucións ante a inoperancia da Xunta de Galicia, ante procesos absolutamente tediosos e larguísimos que non é realista que alguén poida encher todas as peticións que debera a man, polo que a miña muller traballa neste sector, profe, e pois no seu momento para o CDP pois fixenlle un pequeno script que solucionaba esta casuística. A aplicación é moi sinxela, son apenas 100 líneas de código que precisamente automatizan encher as peticións no concurso xeral de traslados. Eu non gano nada con isto, fago por unha cuestión ética e porque creo que todo o mundo debería poder participar neste tipo de trámites en igualdade de condicións. Non tedes por que fiarvos de min, e máis, non deberíades se non me coñecedes. Por ese motivo, estou mostrando a cara, poño o meu nome, e o máis importante, poño a disposición de todo o mundo o código para que se poida revisar. Se tedes algún coñecido que sepa un pouco de programación, podeslle preguntar, é moi sinxelo, son apenas 100 líneas, ou incluso preguntarlle a ChatGPT de hai algo malicioso neste código. Moitos coñecidos meus dixéronme que vender esta aplicación. A miña ética non mo permite. De todos os xeitos, se consideras que che axudei, deixo un enlace para que me poidas invitar a un café ou o que queiras. E se eres programador e queres participar ou mellorar algunha cousa que poideras ver, pois desde logo que te invito a elo, o código é aberto, a licencia é MIT, polo que calquera pode descargalo, pode modificalo, eu estou absolutamente aberto a elo. Así que sen máis vou vos explicar como funciona esta ferramenta. Este é o repositorio de GitHub no que está todo o código. Está documentado todo o proceso de como é xerar un novo executable. Eu, por facilidade, deixo vos aquí na carpeta dist hai este bot.cxt.exe. Isto está listo xa para executar. Se quixerades facelo pola vosa conta, é dicir, generar este exe porque non vos fiades de min o que vos deixei aí, o código está nesta carpeta src. Son simplemente dous archivos. Este que é o principal, que son apenas 80 líneas, e este que é a función máis importante, que son 30 líneas. Aquí tedes un readme no que vos explica absolutamente todo, incluso o enlace de Buy Me a Coffee, por se considerades que vos axudei, pois poder ter un detalle comigo. Datos importantes sobre como se executa. Necesitamos Mozilla Firefox instalado e necesitamos tamén o listado dos centros ordenados en función de tempo, distancia ou criterio que nos queiramos. Se quixerades executar o código fonte directamente, necesitades Python 3.12 e indico vos as librerías que utilizo no requirements.txt. Entón non vos quero asustar aos que non sexades técnicos, entón vou facer o vídeo directamente sobre como é o proceso de cubrir os centros. En primeiro lugar, necesitades instalar Mozilla Firefox se non o tedes. É un navegador como Chrome ou outro calquera. Así que simplemente descargamos Firefox, abrimos o instalador e listo, xa temos instalado Firefox no noso sistema. Aquí podemos simplemente cerrar esta ventá e xa está. Temos instalado Firefox. Que máis necesitamos? O listado dos centros. Eso nesta web de centroseducativos.gal que fixo un compañeiro. Se tedes dúbidas de como se utiliza, aquí en Axuda en Contacto hai un tutorial sobre como se utiliza este aplicativo. Entón, para este exemplo, vou poñer unha localización calquera, vou poñer un punto aleatorio de Santiago de Compostela, isto o que deberíades poñer é a vosa dirección de onde vivades. Agora temos a opción de ir seleccionando o que necesitamos, que queremos. O lóxico é que nos ordene os centros por tempo, é dicir, canto tempo tarda en coche en chegar ao centro. Mellor que a distancia, porque a veces a distancia non está correlacionada co tempo que se tarda. Provincias queremos todas, que xa están seleccionadas, e aquí en tipos de centro pois teredes que seleccionar aquilo que necesitedes ou que vos interese. Por exemplo, voulle dar a desactivar todas e vou ir seleccionando, pois interésame os IES, sí. Interésame un CPI, pois o millor non, porque só quero dar en X centro, pois vou seleccionando o que necesita. Eu voulle dar a activar todas. E en estudos tamén podes filtrar por que necesitedes. Vou desactivar todo e imos ir a un caso no que queremos seleccionar pois eso, bacharelato, tanto o normal como de adultos. E máximo tempo en coche tamén o podemos indicar, ainda que para esta aplicación ten sentido que poñamos ilimitado. E simplemente damoslle aplicar filtros. Isto o que nos está dando son os códigos de centro ordenados, en función do tempo que se tarda, 2 minutos, 3 minutos, etc. O que necesitamos aquí é darlle a exportar centros e descargar como ficheiro de texto. E xa o temos. Xa se gardou, neste caso, nesta ruta. Unha vez que xa temos os códigos de centro,
descargarémonos o executable. Entón, para elo, aquí en GitHub, aquí nesta parte onde pon code, damos a download zip. Isto descargará un ficheiro comprimido todo o proxecto. Unha vez o teñamos descargado, descomprimirémolo, extraer todo, nesta mesma ruta, e aquí, como decía antes, simplemente en dist temos este voce.txt que é o que temos que executar. E saldrános unha advertencia de Windows ou do antivirus debido a que pois, é un executable sospeitoso obtido da nada en internet. Insisto, non vos tedes por que fiar de min, verificade que realmente o código non fai nada e en máis información xa poderedes darlle a ejecutar de todas formas. Isto que nos abre é o bot en sí mismo, o programiña. Entón, hai que ir simplemente cubrindo paso a paso de arriba a baixo. En primeiro lugar, daremos a abrir navegador. Tardará un pouquiño porque ten que abrir Firefox co controlador que utiliza o programa. E abrirános algo deste estilo. É dicir, estamos na web de edu.xunta.gal. Por que non sale isto aquí en rojo e aquí este icono? Porque, como vos decía, esta ventana ten control do noso bot. Entón, agora o que temos que facer é iniciar sesión. E agora imos a parte de participación e seleccionaremos o noso concurso de traslados. Eu só lo probei para a secundaria. Non sei se noutras especialidades pode fallar. Aí sí que se me escapa. Entón, imos a secundaria e poderíades dar a unha instancia baleira. Eu xa teño unha creada, entonces vou ir directamente a que teño aberta. Aquí, enchede os vosos datos como sexa, eu simplemente vou ir a como se enchen as peticións de forma automática. Para elo é necesario, en primeiro lugar, en prazas participación, seleccionar a especialidade pola que vayamos concursar. Neste caso, física e química, e damos a guardar e continuar para que nos quede guardado. Senón, na parte de peticións non nos salirá ningunha especialidade. Entón, imos a parte de peticións, e aquí xa podemos utilizar o noso bot. Vale, no bot o primeiro que temos que facer é abrimos o navegador, que foi isto, agora imos seleccionar o ficheiro. Que ficheiro? O que xeramos antes. Damos a seleccionar ficheiro, eu tiño aquí en descargas, este centros.txt, abrir, e agora temos que poñer o que nos veña aquí. Temos que escribir tal cual apareza. É dicir, aquí en especialidades saleme este código, sen ningún espacio, guión, física química, todo en mayúsculas. Ten que estar escrito exactamente igual. Se estuvera mal escrito, fallará. Por exemplo, se eu poño aquí pues, física e química última en minúscula ou non me faltaran letras e lle dou iniciar proceso, fallará. Non podes seleccionar un elemento con ese texto visible, física e química. Polo que se tedes algún error deste estilo, revisade exactamente como está escrito. Despois, ente do vernáculo, a min só me sale a opción de Galicia. Se fora outra opción, tamén o podedes poñer a man. En vernáculo dependerá da vosa asignatura, eso terede lo que consultar, ver cal tedes que marcar, e despois teredes opcións de bilingüismo e itinerancia. No caso de bilingüismo e itinerancia é algo que hai que poñer por duplicado, é dicir, ti optas a plaza dun centro non bilingüe máis a de inglés, ou incluso a de francés. Entón, pois hai que encher esas peticións varias veces. Entonces, como indicamos isto? Aquí simplemente iredes seleccionando todas as opcións e separando por punto e coma, tendo prioridade a primeira que indicades. É dicir, neste caso, no primeiro centro que salga, pois primeiro non lle indicará ningunha preferencia de idioma e despois pondrálle inglés. E saltará despois o seguinte centro. Con itinerancia mismo, se queremos que nos alterne entre non itinerante e itinerante, con punto e coma marcamos, seleccionamos pois, o cero non, punto e coma, un sí. Vale, que fai este último parámetro? No repositorio explico. O formulario da Xunta só admite 400 peticións, polo menos neste caso en particular. Se se empregan varias linguas ou itinerancias, o número de combinacións por centro pode duplicarse ou triplicarse, superando con creces este límite, xa que na selección que eu fixen de centros de ESO bacharelato son máis de 300, polo que a nada que lle poña algo xa estou indo aos 600 centros. Para evitar superar o límite, pois engadiuse este parámetro do que estábamos falando. Como funciona? Os N primeiros centros do ficheiro faránse con todas as linguas e itinerancias indicadas. É dicir, se lle poño un 10, os 10 primeiros centros pondramos tanto como non bilingüe e como bilingüe. O resto de centros non se duplicarán e faránse só ca primeira lingua e itinerancia escrita. Por exemplo, se se puxera isto de sen indicar punto e coma inglés, quedarase só ca opción sen indicar a partir do centro número 10. Se non se vai facer uso deste parámetro, pode poñerse un 0.
Eu para facer este exemplo pondrei un 30. E así os 30 primeiros centros saldrán con a opción non bilingüe e bilingüe. E simplemente temos que dar a iniciar proceso. Agora o programa estará uns 10 minutos aproximadamente enchendo todos os destinos. Estáos enchendo como lle indicamos, é dicir, con prioridade de tempo. En canto acabe, nos poderemos editar. Por exemplo, se hai algún centro que consideramos que é conflictivo ou polo que o motivo que sexa non o queremos nesa posición, pois podemos editalo, podemos borralo incluso ou leválo ao final da lista. Isto simplemente vai nos facilitar o traballo de ter 400 peticións listas. Aproveito para comentar que cando sale o CADP publicarei unha versión para o CADP, porque esta solo sirve para o concurso xeral de traslados. Unha vez remate o proceso, saíranos esta ventana e simplemente damoslle a aceptar. Que é o que teremos aquí? Teremos o listado cos neste caso 367, poderíamos incluso apurar hasta os 400, ordenados todos os centros en función do sitio que lle puxen dese punto aleatorio desde Santiago. Pois aquí vemos que o IES Pontepedriña era o máis cercano, e puxonos primeiro opción normal e despois opción bilingüe, inglés, que é o número 2, e fixo isto de ir alternando entre 0 e 2 para os 30 primeiros centros, é dicir, veremos isto esta opción número 60. Aquí vemos, a partir da opción número 60, pois puxonos todo simplemente sin opción bilingüe. Tamén hai que comentar que dentro do listado de centros pode haber algúns que non estén co código ben. Son moi poucos, pero, por exemplo, aquí saliume con este código que non consta realmente este centro. Entón, pois, isto simplemente poderíamos seleccionalo, borralo e añadir no seu lugar pois outro con opción bilingüe ou o que consideremos. Simplemente habería que guardar e continuar, acabar con o noso concurso de traslados e xa estaría. E nada máis, espero que esta aplicación sexa de axuda e moita sorte no concurso xeral de traslados.